A flota de artes menores deberá usar dispositivos de disuasión de delfíns para espantalos nas zonas de Sálvora onde se CIES. Pesca imporá esta norma que rexeitan os profesionais. O Ministerio de Agricultura e Pesca sacou a consulta resolucións coas que busca protexer a delfíns, marsupiais e outros cetáceos da actividade pesqueira. Por iso se establecerá como uso obrigatorio de dispositivos acústicos de disuasión, denominados pingers, para a frota de artes menores que faene con enmalle ou volanta nas inmediacións do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Deu-nos un pouquiño de sorpresa, non? Sabíamos que estaban pasando en outros sitios, non tanto nas artes menores como a outras aguas máis exteriores, como a barcos da volanta e iso, pero de verdad que nos queda un pouco de sorpresa porque a verdad que Transición Ecológica sí que ten unha base, que teñen aquí unhas bases de científicos que están na Puebla que se dedicaron a consultar con todas as flotas, as cofradías, e incluso viñeron os inspectores nos nosos barcos para mirar como se traballaba, se capturaban delfíns, e veuse que non, que a marsopa que non se collían. E si é certo que podes escoller nun ano, un barco, de 1000 barcos que traballan aquí, ou 1000 e pico de barcos, eso non sería insignificante, non? Eso pasa en calquer lado. Pero, bueno, sí que nos queda de sorpresa porque, bueno, mandan un borrador, donde ese borrador, estamos lendo o borrador, xa nos impoñen a todas as artes menores, a todas as embarcacións de enmalle, pois que terían que usar os pingers. Veñen marcadas unhas situacións nas que teñen que unir uns puntos dentro das illas atlánticas que abarcan Sálvora, CIES e ONS. A partir de aí, hasta os 80 metros, pois que hasta os 80 metros, a partir dos 80 metros, pois que terías que usar os pingers, non? Para nós eso sonámonos un pouco raro, porque vamos a mirar as delimitacións e unha vez que sales do Parque dos Illes Atlánticos xa ten os 80 metros, que son, nós traballamos en brasas, que son 40 a 42 brasas. Así que eso parece que é un engañabobos, non? O que están poñendo no borrador. É certo que sí que é un borrador, hai período de alegacións, hai que alegar, e polo que pon aí, hasta dentro de 6 meses, pois non se aplicaría. Pero vemos xa que a intención, con que intención xa veñen, sabendo que nós non temos problema con esas especies, nin con nada, as artes menores están traballando ao redor das illas atlánticas e dentro das rías e con total normalidade. E sostén que non se capturan nin delfíns, nin marsupiais, nin cetáceos nesta zona, polo que afirma que é unha traba máis para un sector que ten xa moitos frontes abertos. Cada vez que pasa unha cousa, aí só se mira o ecologismo puro e duro, non contan co traballo dos mariñeiros, e vese que, bueno, a xente xa se empeza a enfadar, eu comuniquei aos meus afiliados xa de momento para que me deran as delimitacións onde estaban traballando iso, e, bueno, pasei o borrador e ven que xa é unha burrada, non? Que eso váinsenos a impoñer sí ou sí. Eso é o que estamos vendo. Aquí non importa os niveles científicos, non importa nada. Aquí hai que metelos, algún negocio habrá por detrás, porque hoxe na prensa se sale que hai unha empresa aí que xa está vendendo uns pingers moi máis modernos, e entonces, claro, aquí parece que isto non é unha cousa sin sentido. Agora están a analizar ben o tema a nivel confrarías para tratar a cuestión coas federacións provinciais. Sabemos como traballa Madrid, sabemos como traballa a Transición Ecológica, estuveron aí, hasta que nos van a meter eso e máis, o que se lle ocurra, o que se pasa pola cabeza, non? Eso será unha cousa, unha pérdida de cartos de ingresos para o sector pesquero, porque sabemos como se traballa, que hai moita pedra, hai moitos cruces, e iso vai a ser unha pérdida de pingers por todos os lados. Estamos falando de costes que hai nos mellores, peores, pero ten que estar homologado, e xa un menos sin contras é un de 140 ou 150 euros, a parte de 200, 300 euros, depende como se meta, non? E, bueno, así estamos así, analizando o tema e miraremos a ver que podemos facer con isto. E asegura que non se tivo en conta o sector antes de facer esta norma. Con nós non consultou nadie de poñer os pingers, ni moito menos. Polo menos co sector pesquero ou comigo, eu como presidente da federación e como a patrón maior da miña cofradía, representante do sector, comigo polo menos non se puxo en contacto ninguén. Sabíamos, estamos desconfianza, non? Temos de desconfianza porque cada vez que se meten en calquera cousa, se non é para este ano, é para o seguinte, vanos a poñer trabas, ou non poder traballar aquí, ou non poder traballar alá, en todos os lados. Despois analizamos outras situacións, como temos na Isla de Ons e na Isla de Cíes, por exemplo, nas illas atlánticas aquí na de Sálvora, cóllenos todo o parque, nas outras colle á mitad, pero, bueno, ten un sentido, parece que lle colle á mitad, pero pasa que por fora desa línea de outra á mitad xa va máis de 80 metros, entón quedamos na mesma, tens que meterlos sí ou sí. Xa que os pingers deben de levarse en augas interiores e exteriores,
Estás a contabilizar cantas embarcacións se verían afectadas, aínda que estiman que serán a meirande parte das artes menores, xa que case todas teñen enmalle. Vai ser difícil que seamos capaces de esquivalo, non? Porque implicanche normativas europeas, implicanche... Nós aquí neste país sempre somos os primeiros en pagar o pato, como sempre, é o que hai, é o que nos queda. Vai nos a pasar como cando foi dos botiquíns, metemos aí miles de botiquíns, para estar enjardados aí no aquel, a embarcacións que estamos a 2 minutos do puerto. Nadie o abre. O que se o abrimos é para revisar e facer gasto bastante. Cambiar medicinas todos os que revisamos os botiquíns, para nada. Isto é outra cousa parecida. Pérez afirmou que os científicos confirmaron que os primeiros pingers que se usaron tiñan o efecto contrario á súa función e atraían aos cetáceos en vez de espantalos. Agora modificáronse e hai xa uns máis efectivos. Sinala que se non hai cambios, as artes menores non terán futuro, ou igual que a pesca.